Moi boa tarde noite a todos e a todas. Contestade o WhatsApp. O Grupo de Alternativa Grega de Esquerdas fai súa cada unha das afirmacións que fixeron aquí os anteriores portavoces e voceiros ao respecto da situación da frota do cerco. Pero quizáis en unha temos algo que dicir. Non creemos que a conselleira e o equipo que dirixe a pesca deste país sean un fato de incompetentes. Todo o contrario. Están facendo o traballo para que os puxeron aí. E o traballo que están facendo é acabar co sector pesqueiro en Galicia. Teñen unha folla de ruta que determina como queren que esa pesca neste país e na pesca que eles plantexan non hai lugar para o modelo actual. Por lo tanto, non é que non sepan o que están facendo. Están facendo precisamente aquilo polo que lle pagan as grandes multinacionais pesqueiras. E hoxe que debatimos aquí a situación da frota do cerco, no Diario Oficial de Galicia, na súa página 38.021, aparecen as axudas da Consellería de Pesca para o sector. E que casualidade? Para o desguace e paralización definitiva de buques, se publicaron 15 millóns de euros de axudas. 15 millóns de euros para o desguace. Para o investimento a bordo dos buques, é dicir, para mellorar as condicións sanitarias, as súas capacidades de pesca, a situación dos seus traballadores, apenas 1 millón de euros. É dicir, a Xunta aplica a pies juntillas a política da Unión Europea que pretende desguazar a nosa flota e acabar con un modelo de pesca que tiñamos. Na mentras tanto, apenas gastan 1 millón de euros en actualizar as condicións dos nosos pesqueiros. Pero nese mismo boletín aparece canto deste diñeiro de axudas da Unión Europea veñen para os traballadores afectados pola reconversión da flota pesqueira. Apenas 283.000 euros. Apenas 26 traballadores reciben unha axuda por a paralización da súa actividade. Estamos, polo tanto, ante unha política de reconversión do noso sector primario, dende a pesca ao agro e a nosa gandería. Non é que estea equivocado o Partido Popular, é que a súa folla de ruta é moi evidente e moi clara. No seu Twitter, o portavoz de pesca, ese que fai discursos copiados da Wikipedia, que despois di que son falsos e entrega á mesa unha documentación supostamente da oficina diplomática dicindo que é de aí e resulta que non casa co que dixo, que polo tanto non ten credibilidade porque ni siquiera leo para os papéis que lle dan, dicía no seu Twitter que o problema dese reparto era a postura intransixente de Andalucía que facía imposible o acordo. O mellor o que pasa é que Andalucía defende máis os intereses dos andaluces que fan os galegos. Porque a decisión definitiva é do Estado. E o Estado, co Partido Popular gobernando, prefire acabar coa pesca en Galicia. E sempre que hai que negociar posibilidades de pesca, acaba perdendo este país. Por tanto, a responsabilidade de quen é? De que non defende os galegos, de que non defende os seus pescadores, de aqueles que utilizan a nosa pesca por moneda de cambio política de non se sabe que cousa. Eu lle pido ao Partido Popular que se quite a careta, que diga encima aquí que é o que pretende a nosa pesca e por que está utilizando a vida dos nosos pescadores, as súas posibilidades de pesca para moeda de cambio de accións políticas en outros territorios, porque esa é a única realidade. Nesta situación, por exemplo, no tema do bocarte, está claro que xa non é unha cuestión de cuota, é unha cuestión de reparto. E o reparto está en mans do Partido Popular, que nos goberna no Estado, pero dende a Galicia, dende a Xunta, dos responsables do Partido Popular son incapaces de decirlle que non aceptamos ese reparto e que, por tanto, hai que facer outra cousa. A súa incapacidade para negociar é absolutamente manifesta. Deberían de abandonar, polo tanto, os seus cargos. Porque hai que recordar que o secretario do Mar decía que era un tema temporal. Onde está a temporalidade? Cantos decenios hai que aguantar esta temporalidade de sair sempre perxudicados no reparto? Esa é a cuestión que nosotros plantexamos. Por lo tanto, vamos a aceptar as tres posicións que plantexa hoxe o Grupo Socialista. Pero non podemos deixar de decirlle a ese sector que escoita con moito interese cada un destes debates que detrás de cada un destes supostos erros que non nos son está a decisión que ten tomada o Partido Popular. A reconversión definitiva do noso sector pesqueiro, algo que, dende logo, dende a Alternativa Galega de Esquerras, faremos todo o posible para que non se dea. E, por tanto, esperamos que ese sector entenda que o maior peligro para o sector pesqueiro en Galicia é o Partido Popular e as súas políticas. Grazas, señor Fajardo. Grupo Parlamentario Popular de Galicia, señor Balseiro Orón.